Esta mañá presentábase en Porto do Son o encontro comarcal do Nade Corre. A proba organizada polo Concello, en colaboración co Club Artrogal e a Federación Galega de Triatlón, desenvolverase o domingo 21 de novembro. Esta carreira terá lugar o día 21 de novembro no complexo da piscina, e despois irán, iso é a parte da natación, despois irán a correr no Brañón, ali que é unha zona que pensamos que é máis idónea para os máis pequenos, pois é unha zona que está libre de tráfico. Nela contarase coa participación dos 200 rapaces, pertencentes na súa maioría a clubs da comarca. A competición arrancará ás 10:30 da mañá e abranguerá a todas as categorías dende prebenxamín a cadetes. Bueno, decir que participan clubes da zona de Santiago e Barbanza, clubes como o Club Natación Ribeira, o Geal Saboiro, o Olímpico de Vedra, o Triatlón Compostela e o Inforjaos de Santiago. Tamén participa a Escola de Rianxo, que tamén é unha escola de nova creación este ano, como a nosa. As categorías que participan serán para os prebenxamíns, que terán que nadar 25 metros e correr 250 metros. Os benxamíns nadarán 50 metros e unha carreira de 500, os alevíns 100 metros e 500 metros tamén, os infantiles 200 metros e 1 kilómetro, e xa para os cadetes 300 metros de nado e 1,5 km de carreira a pé. As inscricións poderán realizarse ata o vindeiro martes 16 de novembro a través da propia páxina web da Federación Galega de Triatlón, fegatri.org.